para nós, todos os nenos e as nenas do Concello pois, son unha referencia para nós. Non? Tratamos de facer moitas actividades, tratamos pois, bueno, de mellorar os parques e tratamos de telos contentos, que en definitiva pois, é do que se trata, non? De ter contentos os nenos, as nenas, e que disfruten do noso Concello, que para eso residen aquí, verdad? Sí, a verdade que tiñamos un que estaba nun estado que xa os rapaces non o merecían, non? E polo tanto eu creo que, bueno, decidimos unha renovación total e apostar por un parque máis moderno, con unhas pezas máis modernas e que sea pois, moito máis atractivo para todas as nenas e todos os nenos. A verdade é que tiñamos pensado inauguralo antes, pero o mal tempo condicionounos moito e non pudemos rematalo hasta hai uns días, e polo tanto se foi a causa de que tardáramos máis do previsto, non? O mes este tan chuvioso foi o que nos condicionou, sí.